E con se son monoteísta, pensar que existe un lazo, solución é un conceito banal. O dividendo por baixo do divisor é unha historia perdida. Para min é o cuarto concerto na Habana e aquí estivemos Marcos Teira e eu. A min Cuba é a normalidade da vida doméstica que eu facía na Mariña, quero dicer, porque meu avó estivo aquí moitos anos e as fotos antigas de casa formaban parte desta cidade e de Santiago de Chile e de Bayamo concretamente. Entón, cando cheguei aquí fai un ano, a min foi a hostia de emocionante, non? Porque era ver un pouco o que pasaba en casa e os tabús que tamén había, porque meu avó tivo unha filla cunha mulata aquí e tal, e entón, quero dicir, estou moi cómoda, tremendamente cómoda. Se son monoteísta, pensar que existe un lazo, solución é un conceito banal. O dividendo por baixo do divisor é unha historia perdida. A coherencia de grande